Suso Fariñas, a quen lle agradecemos a máis que se desplaza dende lonxe, como o resto de participantes, moitos deles, vai nos falar do entroido da Limia, tamén un dos entroidos máis significativos do entroido galego. Suso é presidente da Asociación Cultural A Pantalla, dende a súa fundación no ano 92, é a asociación que están traballando pola difusión, a promoción, a posta en valor da máscara, así como todos os elementos relacionados coa pantalla. A día de hoxe a pantalla é un dos personaxes máis coñecidos e significativos, de maior dimensión do entroido galego, gracias, entre outras cousas, ao traballo que están facendo. E ademais de todo, é pantalla. É pantalla dende hai 50 anos, polo menos. O cual, que é mellor que el para falarnos das pantallas e deste personaxe. Entón, vamos a pôr o micro para a grabación. Bueno, ante todo, boa tarde. Eu embarcarme aquí en isto. O primeiro que teño que decir é non estou afeito nin a falar en público, nin a facer nada desto. Tocoume a min, como lle pudo haber tocado a calquer outro compañeiro, hoxe tocoume a min, e o que vos vou a contar pois é do entroido na Limia, máis concretamente na vila de Xinzo de Limia, e, como ben dixo el, pois son entroideiro, como a maioría dos do pobo, son pantalla, como a maioría dos do pobo, e eso, vou vos a contar un pouco como vivo eu o entroido hoxe, e como se vivía o entroido fai moitos anos. Entonces, eu traigo aquí algo para ler, non sei se ler ou simplemente explicar, así por riba, de como vai isto. Entonces, que sepades que na Limia, e concretamente na vila, pois, así como en outros sitios, o entroido está, pois, levámoslo, como din, en vea. Heredamos o entroido igual que heredamos os bens, que heredamos as casas, as terras, pois heredamos tamén o entroido. Que o entroido non se perdeu nunca, incluso naqueles anos duros, despois da guerra, donde realmente as autoridades non permitían celebrar entroido, celebrar carnaval, pois aínda oímos falar os vellos que o que facían é disfrazábanse por dentro, puñen unhas gabardinas por riba e iban de casa en casa, e así iba seguindo o entroido. Ao chegar ao portal da casa quitaban a gabardina e empezaban cas vexigas e ca pantalla a tolear pois por as lareiras e por as cociñas dos paisanos. O entroido vívese dunha maneira especial, é unha maneira de vivilo, é unha maneira de vivir. Botamos prácticamente todo o ano pensando en entroido, e un pouco o que decía o compañeiro, non contamos anos, contamos entroidos, e incluso facemos repaso. Este ano non viñeche entroido, vémolo despois, e como non viñeche entroido, pois claro, hai moita xente que, emigrados sobre todo, xente que tuvo ir buscar a vida a outros sitios, e as vacacións colleras en entroido. Eles non veñen nin no verán, nin en ninguna época do ano, pero en entroido non fallan. Veñen solo para entroido, e non é un veciño, son moitos. Que pasa? Nos últimos anos, Xinzo é unha vila que medrou moito, e pásanos un pouco nesta última parte que tamén contaba o compañeiro,
e é que vivimos unha invasión de cousas allás ao Entroido e que non nos deixa vivir o Entroido. Non podemos con eles. Pois a globalización, pois o turismo, pois o botellón, pois a masificación, non podemos vivir o Entroido como quixéramos. Eu vos podo contar, estou metido na asociación A Pantalla e ao mesmo tempo pertenezco a outros colectivos de foli, deste tipo de xente, e nós realmente disfrutamos o Entroido os domingos previos. Xa os días de Entroido non podemos disfrutar, porque non podemos montar a comparsa e ir por os bares, porque non podemos entrar nos bares, porque non podemos tocar por a rúa, porque antes había carrozas. As carrozas, despois de moito pelexar e moito tal, conseguimos de que, non sei se coñecedes un pouco o pobo, hai dúas plazas, a Praza da Maior e a Praza da Baixo, e o Entroido móvese aí, entre esas dúas plazas. Conseguimos que as autoridades municipales puxeran uns pivotes para impedir o tránsito das carrozas, para que era unha loucura, miles de persoas, máis 14 ou 15 carrozas en un tramo de, non sei, que pode haber 300 metros, aquilo era, vamos, conseguimos que non entraran as carrozas, pero ahora que fan? Desmontan os equipos de música e lévanos nunhos carretillos, unhas baterías, e siguen igual. E podo vos contar que este Entroido, eu contei así o sábado de Entroido, e non era tarde, que podía ser as 2 da mañá, unha cousa así que non era moi tarde, e o tramo que vai desde a Praza Maior a outra Praza da Baixo, había como 14 mecanillos desos. O sea, cada 20 metros unha música, pero ademais que cun uns vatios ensordecedor, vamos, os veciños non descansan, a xente non... Pero é o que hai, e o que decía el tamén, e moito botellón, e moita xente, e moito botellón, entonces non podemos disfrutar do Entroido. Para nós, como asociación, e como veciños que realmente vivimos o Entroido, porque ali vives o Entroido, isto deixou de ser un Entroido, é máis outra cousa. Eu entendo que a xente quere ir a Entroido, pero claro, non podemos, xa chegou un momento que non podemos convivir todos. Entón, nós o que facemos é buscar aqueles, como temos mes e pico de Entroido, buscamos aqueles días que non vai a masa de xente, que non vai tanta xente, e aqueles días si disfrutamos de o Entroido como sempre. Imos cantando por os bares, imos cas parodias, porque o Entroido é interpretación. O Entroido non se disfraza. Que pasa? Que agora os que vades a Xinzia e vades a Verín e vades a localidades que son así moi... Que pasa? Ve a moita xente disfrazada, pero realmente a xente o que fai é interpreta. É dicir, o que vai de cura, ese día é cura. E é impensable que o tío vaya de cura e cunha cámara colgada ou facendo... Non, mira, si ti eres cura, tes que ser, cando vistes o hábito, cura. E cando o deixas de ser cura. Pero ese día ten que ser cura. Este é o Entroido. Si non ten sentido. Que sentido ten? Este mismo, témolo que as pantallas. As pantallas, ahora mismo, pois é unha máscara que se puxa de moda, que é asequible, e que incluso é moi fácil de mercar. Tu chegas o sábado de Entroido ao pobo, e hai establecementos onde che venden todo. Pero todo. Desde a carauta, hasta as vexigas, as campaíñas e os axouxeres, toda a vestimenta, a capa, todo. E tú vísteste, e hai xente que fai. Pero e ora que fago? E ora con todo isto que fago? Pois o que se lle ocurre. E ese problema témolo tamén, porque podo vos contar, e bueno, e os que vades, sabe de lo que non estou mintindo, que podedes encontrar, pois non sei, de cantos falamos, un mártir de Entroido por a tarde, 500, 600, o mellor quedome curto. E entonces, o problema témolo con este tipo de xente. Claro, rompen a tradición. A pantalla non é un disfraz, a pantalla é un traxe. A pantalla hai que sentilo, se non o sintes non o podes pôr. Eu empecé por pantalla con 7 anos, a día de hoxe sigo pondo pantalla. Eu, aínda, con todos estes anos, con 50 e tantos anos que pasaron, eu cada vez que poño os calzoncillos e cada vez que poño o calzón e me estou vestindo, a min tremen as pernas. Eu, cando a quito, choro, caen as lágrimas, porque digo, hasta o ano que ven non pode ser. E eu, agora, non podo vivilo como cando teña 20 anos, porque non teño a forza, non podo movela como a movía antes, pero teño que pola, se non parece que o Entroido non pasou. É un Entroido perdido, un Entroido sin pantalla é un Entroido perdido. Entón teño que pôr pantalla, que non duro 4 horas, pois duro 2, pero disfruto.
xa o botei. Se non o boto, quedache aí, quedache ese sentimento que o levas clavado aí todo o ano, Hai veces que, por circunstancias da vida, porque tes unha desgracia familiar, porque tes... E iso quedache aí para sempre. Iso non é fácil borrar. Este é o sentimento. A persoa que compra unha máscara e a pon, ese sentimento non o ten. Eso non lle contaron a él. Porque se o pai non puña pantalla, se o avó non puña pantalla, non lle transmitiu isto. Entonces, o problema que temos en esta vila, que supoño que en outras vilas o mellor non teñen, é este, e é un problema grave, é un problema e isto fai nos daño. A nós como asociación, si creamos esta asociación, entre outras cousas, pero a principal foi esta, é dicir, temos que tomar mau desto. Entón, o que fixemos é ir por as escolas, ir por os institutos, explicándolle aos nenos isto. É dicir, a pantalla vístese desta maneira, a pantalla hai que levála desta maneira, a pantalla ten que ter un respeto, a pantalla a reina do entroido. Un entroido sin pantalla non é entroido, sería un entroido máis, como calquer outro sitio. Que nos diferencia? Esta máscara. E se é unha máscara máis, é un sinsentido, non? Isto pásanos ca pantalla, pero, claro, non só nos disfrazamos, nos vestimos de pantalla, disfrazámonos tamén de calquer cousa, de calquer farrapo. Agora está moi mal visto. Antes, eu recordo, e non fai moitos anos, onde a xente facía comitivas, e a xente viñan con un carro, xunguían as vacas, e viñan con un carro cas vacas, viñan os mozos todos da localidade ao lado, e viñan ca súa comitiva, viñan todos disfrazados de calquer maneira, xeralmente solían traer roupa bella, roupa para eso, para tiraban cinza, viñan con ferruxe, manchaban a xente, entonces aquelo molestaba. Nunha vila xa onde había unha certa... os do barrio de arriba, que non tiña nada que ver cos do barrio de abaixo, xa aquelo parecíalle un pouco... pois eso, era un entroido moi porco, era moi... entonces non estaba ben visto ni nas autoridades, nin algunhas familias da vila. Pero vamos, isto era entroido, o entroido era así. Eles viñan, pois, que viñan? Pois viñan de ferreiros, e traían fouces e sachos e tal, e viñan ca súa historia. Despois traían un meco que deixaban no medio do pobo, colgaban no alto dunha farola, donde fora, e marchaban para a casa de volta. Para a casa de volta, como era de noite, pois levaban uns fachucos de palla que iban... Isto todo tamén nos recuperamos a través da asociación, isto habíase perdido, a través da asociación recuperamos. Recuperamos tamén algunhas máscaras. Tiñamos un toro que era parecido pues, aos toros que hai en varias localidades, que se va metendo ca xente. Entón, chamaban o toro, e esta máis, vou vos contar unha anécdota porque é real. O sea, ainda hai xente que vive, que iban co toro. O toro deixaron de sacalo no ano 64. E deixaron de sacalo porque o toro era o toro, que iban dous debaixo, cunha cabeza, e levaba unha comitiva. A comitiva formaba ya o señor que levaba a bota, que é o que lle daba de beber a todos os demais, o señor que levaba o corno, dicindo aí ven a máscara, e algún personaxe máis. Entonces, nun mártir de entroido, non se lle ocurriu outra cousa que empitonar o señor abade cara a unha parede. Estaban xa un pouco, era mártir de entroido, xa era noitiña, eles xa estaban un pouco... E entonces empitonaron, claro, vamos a empitonar o... Pero empitonamos o cura, esas arroutadas que che dan así unha vez que estás un pouco... E empitonaron o cura contra a parede, claro que empitonaron, claro, o cura iban a cara descoberta, recoñeceunos. Chama a Guardia Civil, bueno, armouse un tinglao, todos a Guardia Civil, todos o... Non se pudo sacar a máscara. O cura perdonoulle, dixo, bueno, eu perdónovos porque sei cales son as circunstancias e perdónovos, pero só puño unha condición, esta máscara non volve a sair. E iso cortouse no ano 64, foi cando se produxo o altercado, hasta que recuperamos nós fai 6 ou 7 anos e volvemos a sair outra vez a máscara. Estas son as cousas que digo que pasan no pueblo, que pasan no noso entroido. E o entroido é así, o entroido é que ademais outro tipo de entroido non ten sentido. Non ten sentido un desfile de entroido. E iso que é un desfile de entroido? O desfile de entroido non tens por que celebrar un entroido. Podelo celebrar calquera outra data do ano que che sobran para fazer un desfile de entroido. Agora iso non é entroido. Iso é... Agora prácticamente non hai localidade en todo o país que non teña o seu... Pero claro, quero que sepades, entroido é unha cousa e isto é outro, non? É outra cousa.
É dicir, ainda hai a maioría da xente do povo, a maioría, pois eles disfrázanse, pero interpretan. Eles, se van de payaso, ten que facer o que fai un payaso. Non hai máis. De nada vale que te vistas de payaso e que vayas aí todo... Non ten sentido, é un sinsentido. Eso non é entroida. Tu eres payaso, sí, pois tens que facer o que fai un payaso. Ni máis ni menos. E se eres cura, pois, o teu papel de cura. Vas bendecindo bares e facendo comunións e casamentos e o que se tercie, pero ten que ser así. Entonces, incluso hai unha serie de personaxes, moitos deles, estou lembrando ahora mismo un par deles ou tres, que o resto do ano son persoas moi serias. Son, pois, abogados, é o director do banco, xente así, que o resto do ano son como moi unha persona normal, pero eses días sufre unha transformación. A xente do pueblo, eu digo sempre, falan do espírito de Nadal, pois nós temos o espírito de Entroido, que é o mesmo, A xente está máis de chacharachera, fala máis, convive máis cos outros veciños, Inzo non deixa de ser unha vila e algúns velos dole a Dios. Sin embargo, aquel día podes acabar comendo na casa dele ou ir na túa. A xente sufre esa transformación. Este é o Entroido, non? É tan grande como eso. Por eso é un Entroido que, xa digo, temos o problema do botellón, claro. Temos o problema da masificación, claro. Pero e que lle facemos? Temos que non haxa tantos cachivaches, que non... Pero ao final non podemos con todo eso. Entón, nós seguimos en esa teima. Na teima de ir recuperando aquelas cousas que non se perdan, que a xente lle dé valor, que as poñan valor, que cando sales cunha cousa desas por primeira vez, a xente maior ven e pero acordo meu de nena desto, claro, pero e onde sacastes eso? E quen vos deu estos datos? Pois mira tal. E entón empezarlle a tirar e ele incluso eso faise grande, porque empezas a contar outras cousas que tú non sabías e vas collendo nota de todo aquilo. Este é o Entroido. Nos estamos en esta teima. Eu, xa digo, non son orador, non estou acostumbrado a falar en público, nin ao mellor non me expreso ben, pero vamos, trato de decirvos o que eu vivo. E como eu vivo, vive, xa digo, a maioría do povo. A maioría do povo vive así. Que pasa? Que no povo somos poucos, e os que veñen son moitos máis, bárrennos. Entón, moitas veces, incluso estas máscaras e estas vivencias e estas cousas non se ven. Moitas veces veñen e chaman ao Concello e dicen, mira, entonces para ir a Xinzo e tal, e, non, mira, hai un desfile. Pero se o desfile, nós non imos ao desfile, eu non vou nunca ao desfile. E como a min, a maioría da xente do povo non vai ao desfile. O desfile van uns cantos. Incluso hai quen se mofa do desfile. Hai unha cuadrilla de xente que vai ao desfile e vai ao revés. Aí empezando lá para cá, si, nós de aquí para lá. Aí van por a... nós por a esquerda. Aí que non levan, nós levamos. E así, porque non é unha cousa que non gusta, é unha cousa que, vamos, para o turismo, o Concello, bueno, o Concello é outra. É un sinsentido, é un sinsentido. É dicir, si o Entroido era o mundo ao revés, era cando realmente podías criticar os políticos, meterte con iles, as autoridades en xeral, a Iglesia, era unha mofa e estaba ben visto. Pero é que desde fai uns anos, quen organiza o Entroido é o Concello. E agora que facemos? Entierro da sardiña. Hai un sermón da sardiña. O sermón era dar caña todo o que había pasado no ano e sobre todo as autoridades, que para iso están, para aguantar. Pero desde fai uns anos iso acabouse. Porque ora contrátase xa. E contrátase a alguén determinado que saben que vaise meter pero dunha maneira moi descafeinada, tocando un pouquiño pero que non. Entonces, acabouse incluso eso. Entón, é un Entroido con pouco sentido, realmente con pouco sentido. Os últimos anos, eso, o mundo ao revés. Si o fai o Concello, e agora que? E quen vai agora? Como facemos? Ese é o que vos quería. Eu traigo aquí varias cousas escritas, pero xa digo, basicamente era isto, non? Eran, pois, bueno. Isto se pode deixar,
si vale para algo. Decía Suso, non, que el non é especialista, que non sabe falar en público, bueno, sabe falar de mellor camín. Este é o motivo polo que nos, aparte de traer xente que estuda o tema do entroido, dende fora, o que nos interesa é traer xente que está dentro dunha máscara, dentro dun felo, a xente que realmente o vive e a que pode transmitir, non, a emoción e, bueno, o que hai detrás do entroido. Eu creo que a túa charla foi, bueno, hasta eu me emociono, non, polo que transmite. É que os sentimentos son difíciles de poder explicalos, non? É difícil, hai que vivilos. Non sei, e o da máscara, xa dixen, o mellor, non sei, é que un cando decíame, ve unha televisión, mira, teste que vestir porque van sacar unhas... Vale, veña. E agora como facedes? Digo eu, pero vamos a ver, pero tú te crees que eu son capaz? É que non sei como eu fago. Eu sei que aquel día salgo, inda que teña lumbago non o sinto. E corro, e digo, pero como puden correr? Pero se botei 3 horas correndo de aquí para lá, non sinto nada. É algo que é difícil. E como facedes? As mulleres como yo? Pois mira, a ver, déixame logo a careta, déixame a careta aquí. Si poño a careta, son capaz de decirlle, pois mira, as mulleres facémoslle así, oh, e os homes, pois homes, se é un amigo, facémoslle, oi, e se é un enemigo que non o queremos ben, facémoslle, e se non... Pero se non poño a careta na cabeza, non son capaz de explicarlo. É difícil, non me sai, inda que queira, e como, se agora mesmo me dices, mira, e como, pues, inda que cho quixera explicar, non sería capaz de explicarlo. Non sería capaz de explicarlo. Tería que vestirme, e poñerme na rúa, e poñerme nesa... Porque ademais hai unha convivencia, non? Hai moita xente que hai días que non pon pantalla, porque as pantallas, eso non o dixen, pero podo dicilo agora, non sei se estamos en tempo. Estamos en tempo. Que o que fan é, buscan os veciños e os amigos e coñecidos que non están de entroido, que non están vestidos de entroido. Entonces, a obligación da pantalla é buscalos, collelos e introducilos na festa. Como se introduce na festa? Pois cóllense, vanse en grupos de 4 ou 5, agárrase con el, levas a taberna máis próxima e ali pois tratan de introducilo na festa. De cantar con el, de, pero home, pero tú, pero parece mentira, pero tú non eres do povo, donde carallo é, pero tú... Estas cousas, non, que se dicen, cántase con el, e el pois é condenado a pagar que? Pois unhos viños para os que van, convídaos de alguna maneira. Isto é o que fan as pantallas, non fan outra cousa. As mulleres, pois faiselle outra cousa. As mulleres faise unha roda arredor delas, como dicíndolle, ei, tú non estás disfrazada, ei, non sei que, ei, non sei canto. E faiselle algo que se chama sufaldreo. Sufaldrear é intentar levantarlle a saia, que as dúas vexigas, desde abaixo, pero sin tocarlle, e por suposto sin... É un amago, unha especie de amago, unha especie de... E bailas arredor, e bueno, eu podo decirvos que, sobre todo, suelo facerlo as persoas máis maiores, e cando san na misa. E sí, pero... E emocionanse. Choran. Hai mulleres que choran. Entenden, sabes? Entenden... E o primeiro que dixe, a ver, quen eres? Unha pantalla. Pero quen eres? Porque, claro, ven que eu vin chorar a mulleres, e a homes tamén, pero sobre todo a mulleres. O sea, emocionanse. É algo que, por que me fan isto a min? Porque, sabes? E esas son as cousas que xa digo, que son difíciles de explicar, incluso de contar, porque hai que vivilo. Bueno, ahora temos un turno de preguntas, unha mesa redonda, un debate entre un lado e outro. Podes preguntar a calquera dos que pasou por aquí ou falar entre vos, non, falar entre uns e outros, non? Uns para arriba, outros para baixo, como en Io. Alguna pregunta? Xerardo, non? Quería preguntarle a Suso si tedes a sensación de que en algún momento da vosa historia alguén se prostituiu, si se vendeu e permitiu o que chegáramos os días.
Bueno, aí teríamos que falar de moitas cousas. Teríamos que falar de intereses económicos, sobre todo. Non sei se vas por aí. Ou político. Ou político, tamén. O que falábamos antes do sermón, das parodias, das interpretacións. Todo isto, pois, sí, foise dulcificando, foise facendo máis, non permitindo que se pasara unha línea e, sabes, non parecía ben, criticando, pero aquel como é de non sei quen, e os outros son do outro, entonces por eso o criticou, o sea, cousas deste tipo. Iso por un lado, por parte das autoridades, e por parte da outra parte, pois tamén, hai xente que, bueno, eu podo decirvos que hai establecementos na vila que viven de entroido. Por darvos un dato, en Xinzo, na vila de Xinzo, debe haber así como 8 entidades bancarias, ou 9. 8 ou 9, cada unha co seu caixeiro. O sábado de entroido, ningún caixeiro botaba cartos. Ningún. Xa non había. Estamos falando de máis de 1 millón de euros, os que estaban acumulados máis todo o que traía a xente, claro. O sea, deso tamén hai que falar. Iso tamén, claro. Entón, se iso xuntas con todo o demais, pois, chegamos a isto. O que decía antes do mundo ao revés. Si agora que? Como te metes conmigo? Como me dices que estes señores non poden andar cunha carroza? Si os que van na carroza son 14 e estánme consumindo aquí Cuba Libres, como lle dices que non se poden por aí? Ou que lle baixen un pouco? Non te metas con iles. Estos enfrentamentos hainos todos os entroidos. De todos modos, eu penso que nesa zona estades pagando a representatividade do entroido xeral. É dicir, se nos collemos os personaxes dese triángulo como un escaparate, como un atractivo turístico que ao final repercute tamén nesto. É dicir, ti saberás, hai xente que vai que está con ellos e con abrigo de visón e le molesta que le tiren harina, ¿no? Pero vaya, que a xente, ao certo modo, tampouco sabe o que vai, moitos... Si supera o que vai mentalizado, probablemente habría máis respeto. Ahora, neste momento, eu creo que hai... ademais é que, incluso, isto, ao mellor non é correcto que vou a decir, pero, bueno, teño que decilo, é que nos invaden o espacio. É dicir, eu pareceme ben que veñan mozos porque agora van a todos os sitios, en todas as festas populares vemos que van mozos cargados porque lle é máis barato, porque salen millor e tal, cas bolsas e cos licores, pero, bueno, o que non se pode permitir é que o fagan no medio da Plaza Maior, e no medio de todo o mundo, e despois ali queda todo tirado. Que chegas o sábado e só pisas en botellas, non eres capaz de pisar no chan. Botellas. Entonces, eso sí nos molesta, a verdade é que sí nos molesta. Este ano incluso presionamos un pouco nas autoridades e conseguimos que nos puxeran contenedores, había contenedores, pero non eran suficientes, nin... Claro, eso xa é máis educación que... Riñe co alcohol. Sí, dime. Non, quero preguntar se algunha vez, con motivo de preservar este tal, pois igual que cos feitos do franquismo, fixeron que cambiarades un pouco de lugar, entre comillas e tal, se ante esta invasión algunha vez se vos pasou pola cabeza, pois, por exemplo, acantonarvos cada ano nunha rúa distinta da vila. É dicir, pois, o que é entroido, fora do tinglao máis carnaval, importado de beber e tal, e disfraz sin sentido, que un baile de disfraz, en carnaval moderno que se vive, pois fora deso, se nos acantonamos nunha parte, e o que queira ver entroido, o que queira vivir entroido, máis que velo, que vaya, se vos pasou pola cabeza, polo menos. Sí, bueno, ten en conta que, sobre todo a través das redes sociais, temos uns debates que non paramos, sobre todo estes días que está reciente o entroido,
Eu podo contarche con respecto a eso que a cuadrilla que vou eu, que somos uns 25 ou 30, este ano fixemos hasta uns letreiros que deixábamos nos bares, que lle colocábamos nos bares, e que decía: este establecemento permite a música en vivo e a música tradicional. E deixábamos yo ali o paisano. Porque chegaron del, sabes o que pasa, si fuches, sabes que os bares, pero calquer bar, non é só os pub, porque nos pub é normal que teñan música, que teñan... Non, pero vas a un bar normal, donde o resto do ano solo dan pinchos e viños e é un pouco de tasca e nada máis, aquel día hai ali un sonido, aquilo é unha discoteca, unha auténtica discoteca. Entón nos chegas ali e dices, coño, vamos onda Pepito, que ali podemos cantar e tocar. Igual. Entón, bueno, chegamos ao acordo do señor e dicirlle, mira, podernos tal, bueno, e conseguimos que nos baixe a música ou que nos la quite, para nos poder... Isto si o facemos. E salimos un pouco desas rúas masificadas, xa o facemos, sí, xa o facemos. Non moita xente, pero sí, hai grupos que xa o facemos. Como o escapar dos días centrais, do sábado, domingo, luns e martes de Entroido, deses xa escapamos. A mí ten-me acontecido intentar ir correr xustos en Entroido de Laza, non? Ou de Xinzo, con xente que é propia da máis da vila, non? Bueno, agora montou a taberna a esta da Noe, a Arca da Noe e tal, pero... Ah, sí, en Vilar de Santos, sí. En Vilar de Santos, pero que, bueno, era propia da... Sí, sí, sí. De Piñeira da Arca, capaz. E con máis xente da lá. E chegar e non poder correr o Entroido, de chegar ali e, claro, ou, por exemplo, no meu caso, son da Coruña e tal, entón, claro, chegar ali e dicir, isto é o carnaval de rúa que hai na Coruña, o sea, eu aquí non estou vendo xinto, estou vendo... Claro, entón, a mí non supoñía un cambio sustancial, o sea, era o mesmo, cambiando de lugar, entón, claro. É que, mira, ali, si colles o programa deste ano, pasa que non trouxe ningún, pero si colles o programa deste ano de Entroido, de Xinzo, hai días que hai 9 charangas, 9, non unha nin dúas, 9 charangas, e é charanga, 500 persoas detrás, e rúa, outra charanga, 600 persoas detrás, e rúa, e non ves outra cousa, e a charanga empeza a tocar ás 11:30 da mañá, hasta as 3 da tarde, de 3 a 4:30 paran, pero depois arrancan ás 4:30 da tarde, hasta as 3 da mañá, ininterrumpidamente, seguido. Tú, se estuveche ali, veches comprobar que non minto o que estou dicindo, que é efectivamente así. Vira unha pantalla ali estomallada e tal, con unha botella na mão. Eso tamén. O que decía antes das pantallas. Aproveito para decir que tamén podes preguntar a Xerardo ou a Carmela, cada un dos que falaron hoxe. Si, eu quería che preguntar se a mocidade segue a do povo, a vila segue un pouco, bueno, con todo o espírito tradicional, o que te Xinzo o Entroido, ou pasase un pouco a outra historia? É importantísimo. Sí, unha minoría, sí, unha minoría. A maioría non, a maioría xa están pois nesa outra onda. Unha minoría, sí, síguense vestindo, estou pensando ahora mismo en unha cuadrilla concreta de rapazas, que ademais non están no Pobo, que unha está en Santiago, outra está en Coruña, outra está non sei onde, xúntanse, van a Entroido, e esas sí viven o Entroido. Víveno desta maneira. Elas montanse no seu personaxe e elas interpretan, e pasan da mañá á noite interpretando o Entroido. Non son o mellor de moito cantar, pero sí son de interpretar. E aquel día, pois eso, van pois un casamento, e vai o noivo, a noiva, os invitados, o señor cura, o monaguillo, todos, e van e interpretan eso, e van todo o día da mañá á noite con eso. E non lle fales de outra cousa, nin, come, Laura, non son Laura, eu son o señor cura, eu son don Cesario, de que me ves aquí a min hoxe de... Así, as cousas, o sea, elas interpretan, elas viven o Entroido. Desos grupos, hai poucos, a maioría non están nesa onda, están na outra, eso sí é verdad. Preguntas, algún comentario? Bueno, eu que estou vendo nos últimos anos, co Entroido e, bueno, outros acontecementos,
se ve máis o que é a expectación que a participación. O sea, derivou de tal xeito que os cidadáns, o conxunto dos cidadáns son espectadores, non son participantes nun acontecemento como pode ser. E, bueno, aí tamén se pone manifesto que os mismos do Entroido forman parte desta deriva. É dicir, agora son comparsas de centros de persoas que, bueno, fan o que les consideran, pero que non ten nada de Entroido. Entón, eu digo, bueno, aquí hai dous aspectos. Os poderes públicos que van introducindo ese tipo de acontecementos derivados totalmente, e o mismo Entroido que participa, pois tamén forma parte desa deriva. Eu creo que ese é o gran problema, e eso conduce a que nuns anos vindeiros isto non tendrá nada que ver, do mesmo xeito que agora estamos lembrándonos do que sucedía hai moitos anos, por dentro de 10 anos ni siquiera o que hai agora vai ter nada que ver. Se sigue así, porque vamos estar todos mirando nunha acera, vendo un espectáculo, o outro que está filmando que non te deixa ni siquiera ver, e todo así, non? Entonces, bueno, pues para ver pasar un desfile, pues pasa o mismo coas festas tradicionais. igual. Ahora se vai a unha festa, nadie baila, está todos mirando co palco, a ver que dicen ali, os colores e todo eso. Entonces eu creo que aquí é onde está o gran fallo, é dicir, algo habrá que facer para que isto, eu creo que os mismos actores do Entroido tamén teñen que cuidar moito todo isto, porque a veces son eles partícipes de todo este tipo de deriva. Bueno, ali, claro, o Entroido, este tipo de Entroido que estamos a falar agora, dese outro, vívese moito na rúa, que vos decía antes. Vai unha charanga e vai levando unha masa de xente por detrás. Eses que van por detrás suelen ir disfrazados, si non todos, o 90 moitos por cen. É raro ver a alguén que vaya sin disfrazar. E é por eso, porque se non, parece que non formas parte do... Si vas así de paisano, vas chamando a atención, claro. Entón tens que levar algo, ainda que sea calquer cousa e de calquer maneira, non? Eso sí, ali sí se nota esa historia. Pero vamos, non deixa de ser eso. Nos a veces, e sobre todo fai moitos anos, queríamos tamén que esta xente viñera a mirar, porque tamén formaba parte do rollo. Si non, con quen te metías, a quen lle facías as túas cousas, si estamos todos na mesma comparsa e no mesmo tal, entre nós, entonces era conveniente tamén que houbera este tipo de xente para poder, claro, non? Bueno, par de preguntas máis, e despois vamos finalizar as xornadas coa actuación que está prevista. Xerardo. Eu quero decir que todo isto realmente o que eu penso fríamente é que hai que volver a recuperar. É dicir, chega un punto en que quizás este máis perdido ahora mismo que fai 50 anos o camiño de todos modos hai que recuperar non só o personaje, sino o espacio e ter control sobre os temas. Se me permitides, podía decirnos como facemos nós o tema da recuperación do merdeiro en Vigo, porque estamos falando dun personaxe urbano, e son moitos anos de ter unha nevera por non constituirse, como se decía antes, ¿no? Antes preguntaronme, coño, que este ano fun a Vigo, eso non nos vin e tal e cual, non, é que xa non forma parte de que ti anuncies cando vai salir. No seu tempo se necesitou de formar parte do programa oficial. Por qué? Porque o espacio, en Vigo ti non podías ir a tirarlle maja dos peixes ou fariña a calqueira porque lo unhas hostias que te veñan dar, ¿no? Entón sí que fixo falta crear unha atmósfera, un universo para eso. Entón agora a idea final é un verdadeiro sala cando lle gana e que realmente por respeto. Por eso creo que todo isto que estamos a falar, e é certo que diría aquí o compañeiro, a culpa non é máis que nosa. É dicir, é certo que sobre todo está impoñendo en todos os lugares todo o aspecto urbanista. E Galicia non é urbanista. Bueno, será ahora. Pero non é así. É dicir, entonces, nas aldeas, probablemente non sea tanto como apuntamos, porque na cidade é certo. Hai 50 millóns de personas mirando pasar 4 vikingos, un troglodita, bueno,
todos uniformados, pero porque se perdeu o espacio, se perdeu o tempo e o control sobre eso. Entonces esas cousas, cando vas a un pobo pequeno e realmente o político se preocupou, ou non se preocupou mellor, eu creo que non se preocupen destas cousas, porque cando intentan buscar o factor económico, que como vos pasa a vos, aí hai que se prostituir foi claramente alguén que non respetou a pantalla, non respetou non a persona, sino a pantalla. Entón eu creo que eso todo teríades que, non sei como facelo, pero probablemente volver a recuperar isto, os espacios e os tempos, e non parar a deixar que alguén nos organice, porque todo o que decía o compañeiro, eu recordo cando empezaron as comparsas en Vigo e molestaban os músicos nas comparsas, porque había moitos colexios que cantaban canciones e non se les oía. Entón ao final acabaron por montar eso, ao final que 5.000 vatios, 10.000 vatios, vai a mirar, eso non vayas, basta a Corzans, que ainda están as entroidadas, miras como, ao menos creo que tivo seguramente na fecha de Pepe Medio Mundo. Ese home era un home de 80 e pico de anos espectacular, así pequeniño, pero que de repente ti ibas a Corzans o home dele, miraba o disfrazado de muller con unha peluca, e resulta que o seu sobrinho neto era o seu pai, que le permitía, facían uns teatrillos nun palco, micrófono inalámbrico, é dicir, era un micrófono cun cable, un alambre aquí colgado, era un micrófono de verdad. Pero é dicir que hai lugares no rural que sí existe eso. Sí, sí. Probablemente vos teñades aldeas en que sí se respeta eso. Eu podo dicirche que non llevo por o nome a aldea porque probablemente a coñezades, pero a min pasoume. Eu fun con un grupo de xente, digamos, gaitas e en plan de tal, e chegamos ao pobo e dixonos, mira, aquí non podedes. Pasoume a min. Aquí non podedes. E é por eso, porque non queren perdelo. Porque senón, si deixan e abren e siguen abrindo e siguen abrindo e siguen abrindo, aquilo convírtese no que se convirte. E con respecto a eso do espacio, xo fixemos, nos a través da asociación, ante este problema, fai xa 8 ou 9 anos, antes as pantallas salían domingo, luz e martes, e algúns vellos salían o domingo anterior, o domingo corredoiro, pero eran 4 contados, e iso perdeuse. Nos retomamos o tema e demos un pouco a volta ao tema, dicindo que os medios de comunicación, sobre todo os fotógrafos, medios audiovisuales e todo este tipo de xente, pois mandamos unha circular e fixemos unha convocatoria e dixemos, bueno, os que estamos na asociación, que somos 20 ou 30, vamos a salir ese día de pantalla para que vexan realmente como fan as pantallas e para que a outra xente que se viste de pantalla que sepa que polo menos como vai isto. Bueno, pois o primeiro ano moi ben, o segundo ano xa empezou e agora podo dicirse que a día de hoxe non se ven tantas pantallas tan mal vestidas ou cun comportamento tan como o martes, pero casi. Espallouse, e agora non o damos controlado, non hai maneira de... E ao mellor hasta fixemos mal, pensámoslo moitas veces, decir, ao mellor non foi correcto, non sei. Quédanos a duda. Último comentario. Bueno, únicamente darvos os parabéns porque creo que precisamente con xornadas como estas pues estades axudando pues a sensibilizar, ¿no? A sensibilizarnos, digamos, pues do valor que é todo isto, porque finalmente eu creo que o malo é o rexeitamento que temos do noso, o sea, a falta de orgullo que temos da nosa riqueza como un povo, o sea, e como un plural. Si tiveramos o orgullo de defender o noso ante toda esa invasión do Brasil, dun entroido, dun carnaval, De algo alleo. que non ten nada que ver con Claro. nós, e ves como a xente verdadeiramente se está identificando moito máis facilmente con iso, o sea, que co que é a nosa historia e o noso povo. É que o outro... Entón, claro, aí é que temos... O outro télleno moi fácil. Claro, aí está. Pan 5 euros e poñen por riba calquera cousa. Entón, por iso tamén me parece moi interesante o que Carmela expuso, non? O sea, o de pues, unha unidade didáctica que lle vaya ensinando pues, a xente miúda pues, o que hai no noso povo, non? Eu creo que iso pues, é
Bueno, pois con esta reflexión rematamos as xornadas deste ano, as terceiras xornadas. Moitas grazas por vir. A verdade é que foi un éxito, creo que acertamos tamén na localización este ano das xornadas neste centro. Agradecer a Suso, a todos os que participaron nas xornadas, e vamos rematar da mellor maneira posible con Carmen Gallego e César Loureiro, e que veñen con Xan, que ten ese instrumento tan raro que tendes aí, é unha níquel-arpa. César tocará a zanfona, Carmen tocará o violín. Teño o currículum só deles, porque o del foi unha sorpresa. Decirvos que Carmen naceu en Marín, que a idade de 7 anos xa empezou no mundo da música, que é violinista profesional, graduada no Conservatorio Superior de Música de Vigo, que é membro da Orquesta Filarmónica da cidade de Pontevedra, que colabora na Orquesta de Vigo, bueno, un montón de mestra, imparte aulas de violín tamén, e aparte unha das poucas personas que toca a níquel-arpa aquí, en Galicia, na Península Ibérica. E César Loureiro é un luthier excepcional, fabricante de zanfonas, e aparte un intérprete tamén maravilloso de zanfona. E nos van a interpretar o tema de Enrique Iglesias, no vídeo da Xunta. Bueno, nada, quedades con eles, vamos a retirar un pouco a mesa para deixarlle sitio, e nada, reiterar as nosas grazas, e esperemos, bueno, seguir neste encontro, véndonos outros anos, e que pouco a pouco empecemos a valorizar, non? E a coñecer máis o noso Entroido. E como hai que rematar, que viva o Entroido!